O alcalde José Ramón Romero, xunto con outros membros do equipo de goberno e representantes da patronal local, achegouse esta mañá ata as instalacións do aparcamento soterrado de Aboqueira de Negral, no que nas últimas semanas estiveron desenvolvendo diversas tarefas de acondicionamento para posibilitar a súa entrada en funcionamento. Un trámite que, segundo explicou o rexedor, se producirá xa mañá martes. Vimos a abrir por fin unha obra demandada que era a apertura do parking da Boqueira de Negral. Era un dos compromisos electorales que tiñamos en carteira e, bueno, a verdade que levou un pouco de tempo desde que iniciamos esta andadura de goberno, pero, bueno, foron moitos os traballos que se realizaron. Previamente foi un desaloxo de todo o material acumulado de obras que había aquí, que houve que reordenar e bueno, e depois facer, pois, sobre todo o tema de entrada de agua, cando chovía que entraba agua, houve que actuar sobre a plazoleta na parte superior e máis no interior metendo canalizacións para a recollida de aguas e depois o mantemento de pintura e arreglo de deficiencias que había. A apertura do aparcamento, cunha capacidade para uns 60 vehículos, segue a liña marcada polo Executivo dende a súa chegada á alcaldía, coa creación de novas zonas de estacionamento público en pleno casco urbano. Estamos traballando xa na Plaza Mancomunidade para adoptar un espacio, unha finca que hai nos aledaños, para preparar para parking público tamén, que calculamos que tendremos unhas 120 plazas. Ato seguido, unha vez que finalicemos esa obra, vamos a abrir outro parking público na Avenida Constitución, a altura máis ou menos da rotonda da carretera de Abanqueiro, tamén sobre unhas 120 plazas e algunha actuación máis que estamos facendo, como a Vimieiro, que creamos unha reordenación 10 plazas máis, e con isto calculamos crear agora nun breve espacio de tempo entre 300 e 400 plazas no centro de Boiro, e iso creemos que vai axudar ao comercio local e a hostelería. O aparcamento estará aberto ao público dende mañá martes de maneira gratuita en horario ininterrompido de 10 da mañá a 10 da noite, de luns a domingo.